dando contas tamén, despois deste microaberto, do que foi o traballo do grupo parlamentario, tamén do novo camiño que emprende o grupo de deputados e deputadas leais a esta organización dende o seu comenzo, dando conta tamén do traballo que fixemos dende os órganos de dirección, esa dación de contas que se fai do Consello das Mareas, e dando conta tamén de como empregamos os recursos dos que dispón a organización, dando conta do financiamento, da situación económica da organización. Logo diso, pois empezamos co debate político, que realmente o que vimos a facer, a traballar para a xente, a ver como mellorar a vida das persoas, cales son, marcando as liñas estratégicas políticas que van a definir o noso camiño a partir deste quinto plenario, do que dará conta agora o voceiro, e en este momento estamos traballando sobre ese modelo organizativo e esas propostas que sobre o organizativo creemos que deben acompañar ese novo camiño político e esa tese política que acabamos de hablar. Pois un quinto plenario onde o primeiro era facer unha reflexión sobre todo o camiño percorrido durante os anos da Unidade Popular, que tuveron momentos mellores e momentos peores e que acabaron non solamente cunha fractura do grupo parlamentario, senón tamén cunha certificación da imposibilidade de conxugar sempre e co nivel de coordinación desexable as persoas que traballaban a título individual e as cúpulas dos partidos, porque vimos que esas cúpulas impedían un traballo sano e, por lo tanto, o que hoxe queda de En Marea é unha nova marea ilusionada, unha nova marea de xente independente, de xente que se foi unindo ese proceso desde o ciudadanismo, tamén esgazándose de partidos os que xa non querían seguir polas súas directrices porque entendían que non respondían aos intereses do que veía ser o espacio político de cambio en Galicia, e entón hoxe vemos a certificar ese punto e aparte, lanzando unha idea dunha marea de adscripción individual, dunha marea soberana e dunha marea que está convencida de que existe un espacio político galego dentro do bloque progresista que sin En Marea estaría orfo. O Partido Socialista en Galicia e o Partido Socialista en España, de corte social liberal, ten unhas políticas económicas que non son capaces de satisfacer esas grandes capas da sociedade que están hoxe precarizadas. A propia vicevoceira do goberno dixo esta mesma semana que non iba a haber volta atrás nas reformas laborais, e para nós eso é consolidar a precariedade laboral. Ben, En Marea non está nesas coordenadas do Partido Socialista. Nós defendemos un proxecto progresista que reverta a situación de precariedade das clases traballadoras e que, por lo tanto, faga pasar do precariado a unha idea de cidadanía plena. Pero, en segundo lugar, nos pensamos que é necesario que dentro do espacio progresista, tanto no Estado como no caso galego, que é o que nos ocupa, exista unha forza política que poña o acento no feminismo, que poña o acento no valor da defensa do ecologismo político, no valor da igualdade e, por lo tanto, ademais, que recupere a transversalidade das políticas progresistas, algo que foi abandonado por Unidas Podemos ao longo de todos estes anos, tanto en Galicia como conxunto do Estado español. Ao mesmo tempo, queremos representar un proxecto de país amplio, que nos pensamos que non está representado neste momento por parte do BNG, que non chega coa súa nacional a toda Galicia. Nos pensamos que existe unha posibilidade, porque existe un sentimento galeguista que ainda non está realizado políticamente se comprendésemos solamente a idea nacional que ofrece o BNG. Nos ofrecemos unha idea amplia, onde todo o mundo se sinta cómodo, unha idea descriptiva, unha idea inclusiva, unha idea aberta de nación, onde inserir este proxecto progresista para Galicia. E nos pensamos que esta é a oferta que nos podemos facer a sociedade galega. A partir de aí, o noso reto e o que nos ilusiona é a oportunidade de ter un ano estas próximas eleccións autonómicas para poder, desde o punto de vista institucional, lanzar propostas en positivo que refliten esta realidade política que queremos representar e, en segundo lugar, unha vez que amosemos esta realidade política, plantexarnos xa nese momento o debate sobre a forma de concorrencia ás eleccións autonómicas. Agora non era o momento de decir vamos a concorrer en solitario, vamos a concorrer en coalición, non. Agora é o momento de deixar ben claro quen somos e que queremos representar para a cidadanía de Galicia. Nos pensamos que hai moitos problemas que hai que solucionar, para empezar o problema da igualdade, para seguir o problema do cambio climático, para seguir o problema da falta de capacidade de desenvolvemento da potencialidade do noso país, e para facer todo iso en clave progresista, En Marea ten moito que achegar. E iso que hoxe quixemos certificar tamén con este quinto plenario de En Marea.